a las urnas este próximo domingo, pero nosotros seguimos adelante. Hasta las 2 de la tarde tenemos tiempo para abordar muchas cosas. Nuestras secciones habituales, la de consumidores, ojo a las personas mayores y esas ofertas que os hacen puerta a puerta. De ello vamos a hablar. También pondremos su libro sobre la mesa, en este caso su estreno en teatro. Y, cómo no, opciones para el tiempo libre. Enseguida. Son las 12, hasta las 5 te utilizaré. No hace falta que mañana te vuelva a ver. Solo un coche necesito para volver. Chao, cariño, esta noche lo he pasado bien. Mediodía. COPE más Vigo. Estar informado. Las 13:30, a la 1:30 de la tarde, seguimos adelante, avanzamos en nuestro tiempo de radio. Todavía nos queda por delante media hora para disfrutar de vuestra compañía, o al menos intentar que vosotros disfrutéis con la nuestra a través de nuestros diales, el 104.7 de FM y el 87.8 de FM. Seguimos adelante y, como todos los viernes, llega nuestra sección de consumidores, y para ello saludamos a la colaboradora habitual que tenemos con nosotros en esta emisora, que es Dolores Chapela, la coordinadora de la Unión de Consumidores de Galicia en la provincia de Pontevedra. Dolores, moi buenas tardes, boa tarde. Hola, boa tarde. Imos falar de unha cuestión que ti mesma me suxerías, porque é importante. As vendas que se fan moitas veces, ofertas que se fan a porta fría, que se chama, es decir, esa persoa que chama a unha casa, pero que neste caso afectan a persoas maiores. Centramos un pouco o tema, Dolores. Pois sí, é unha práctica habitual, unha forma de actuar das empresas, de venda porta a porta, e en algúns casos acaban sendo perigosas porque acaban en estafas. Son habitualmente ventas dirixidas a persoas maiores, a anciáns que viven sós, e que, bueno, pues os tratan de convencer normalmente con produtos milagre ou con colchóns que te permiten dormir de toda a noite dun tirón, a xente que ten problemas de espaldas, ou as típicas enciclopedias ou libros que todavía se siguen vendendo, pues porta a porta, pois ofertando regalos ou condicións, ofertas, gangas, que ao final acaban sendo perjudiciais para a xente, sobre todo maior. Recentemente se veu un caso dunha señora aquí en Galicia que lle ofertaban e lle decían que lle tocara un premio, un regalo de dos reloxos, pero que tiña que pagar 50 euros de gastos de envío, e cando recibiu o envío lle daban un crucigrama. É dicir, é unha estafa, entón hai que ter moi en conta estas cousas. Non ter vergonza de denuncialo, por exemplo. Exactamente, eso que ia decir, porque sí, a mellor moita xente que nos está a escoitar dice, pero eso de ir de porta en porta xa non se ve tanto. Parece ser que sí, que sigue sendo unha forma de venda, non? Neste caso, unha práctica habitual e legal, que é legal. Legal, claro, eso sí. Que garantías pode ter unha persoa de que non está ante un timo ou ante un posible fraude posterior? Vale, o que temos que ter en conta sempre que estas prácticas, como che dicen, son legais, sí, e se pode facer por venda por toda a porta, o que pasa que non son éticas, porque en moitos casos utilizan prácticas moi agresivas, utilizan tecnicismos, falan moi rápido, te falan de gangas, de ofertas, e a xente se confunde. Date conta que ten unha visita inesperada, e tú estás na tua casa, e xente maior, pues, ao final acaba asinando. Entón, en estos casos, que recomendamos sempre precaucións, ser prudentes e tomar precaucións. En primeiro lugar, si vemos, non temos por que recibilos, non temos por que abrir a porta a xente, se non queremos, non abrimos a porta. Si decidimos abrir, pues somos moi confiados e queremos escoitar, bueno, pues perfecto, primeiro que se identifiquen, que nos digan quen son, de onde veñen, nunca mosalles facturas, porque aí collen datos persoais, números de conta, e se ao final que consideras que é moi atractiva a oferta que te están facendo, pues pedir que te den por escrito e que te den un tempo para pensalo. Non hai nada malo, vale? No caso de que, bueno, ao final nos asinamos, non nos damos conta e tal, aquí temos o dereito de arrepentimento, temos un dereito de desistimento, que é moi importante, o famoso prazo de 14 días desde que asinamos para devolver o produto, se non estamos conformes. Por eso, é moi importante de que a xente non teña vergoña de contarlle aos seus fillos, aos seus familiares, a veces, por vergoña, pues ahora me calo e despois pasa este prazo de 14 días e non podes devolvelo. Entón, é sempre importante, pues, debe en conta esta prerrogativa que temos por si nos arrepentimos e que se devolva o produto. O sea, dereito de arrepentimento, ese prazo que temos unha vez que de 14 días dis, non? Unha vez que firmamos un algo e logo chega o produto, estea correcto ou non,
dicir non queremos, porque pode ser que é unha estafa, pero pode ser que ao final o produto non nos convence e dicimos, bueno, pues, pero ten que ser en eses 14 días, senón despois se perde o dereito. Ajá. Exactamente, son 14 días naturais, que ocorre que eso non lo teñen que informar, ou darnos un boletín dicindo que temos ese dereito. Si non nos informaron ou non nos deron ese boletín, ese prazo de 14 días é por un ano. Por iso é importante asesorarse, preguntar sempre nas oficinas de consumo, nas asociacións de consumidores, cando tes unha dúbida, porque mellor estás nese suposto dun ano e podes devolver o produto igual. Vale, entonces eso é algo que hai que ter en conta e logo recomendar sempre prudencia, non deixarse presionar por as técnicas agresivas e, sobre todo, se non queres atendelos, pois non se atenden, non se lles abre a porta e punto. Claro. Pero importante non asinar nada, ler con calma e con detalle e logo tamén ter en conta que moitas veces estes tipos de vendas levan asociadas aos contratos de financiamento, créditos que a larga acabas pagando moitísimo máis polo produto que se ve elevado o prezo con creces. Entonces, o sea, que tamén é un perigo asociado. Claro, que estamos a afirmar algo que a su vez pode elevar ese crédito asociado sen que prestemos atención á letra pequena, que sempre dicimos, non? Claro, mellor nos vende un colchón que podría valer 500 euros no mercado, pero con o contrato de crédito que te están financiando, pues estarás pagando mellor 2.000 euros ou... Claro, xente maior non se para a ver esas cousas e pensan que é todo moi bonito, moi maravilloso e ao final estás, endevedándote por moito tempo. Importante o que dixo Dolores neste momento. Unha vez que recibamos ese produto, como decíamos, ese crucigrama que non era o que nos prometeron ou simplemente que non nos satisface ou hemos decidido dar volta atrás, non ter medo e denuncialo. Exactamente, temos as dúas opcións, sempre reclamar para que nos devolvan o produto en consumo, sempre pola vía de consumo, e logo, cando consideramos que unha estafa, un timo, denuncia ante a policía. Isto hai que perseguilo, hai que denuncialo sempre para que evitar este tipo de estafas e que non se sigan utilizando trucos dirigidos a maiores con produtos específicos para eles que os engatusan e evitar este tipo de prácticas o máximo posible. Cualquier duda, ya lo sabéis, la Unión de Consumidores de Galicia os atienden seguro, si no también podéis mandar un correo aquí a informativos.vigo@cope.es si tenéis otro tipo de dudas y se las consultamos a Dolores Chapela, que es la coordinadora ducal aquí en la provincia de Pontevedra. Gracias, Dolores, una semana más. Muchas gracias a vos, saludos. Cope más Vigo. 104.7 FM.